Programa ofrecido por... Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo, para envío de paquetería, paletería, largos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. Señoras, señores, amigos e amigas, moi boa noite. Saúdos desde os estudios centrais de Canal Rías Baixas en Ribadumia. Iniciamos unha nova edición de Falemos e analizaremos tres temas e tres entrevistas con temas importantes. Estaremos analizando e analizaremos co portavoz do Partido Socialista no Concello de Ribeira, segundo tenente alcalde nesta corporación, co socialista Francisco Suárez Puerta, que nos ven, lóxicamente, pues, a facer casi o balance do 40% da legislatura e como está este tripartito no Concello ribeirense. Estaremos tamén co diputado Raúl Santamaría, un diputado parlamentario do Parlamento de Galicia, que ven a sustituir a Roberto Rodríguez, que non pudo asistir por un proceso de última hora, por unha indisposición de última hora, e con el analizaremos a actualidade política e tamén, lóxicamente, pois as últimas digamos que propostas que ten a Xunta en materia de vivenda e en materia de xuventude, o plan de vivenda. E abrimos este turno de análisis para falar da ruta do viño Rías Baixas. Hai moito que, digamos que a denominación de orixe Rías Baixas, que xa todos vostedes saben que dedicamos moitos espacios e moito tempo e moitos informativos e entrevistas dende esta casa, porque xoga un papel importantísimo na dinamización socioeconómica de toda as Rías Baixas, onde está lóxicamente amparada, e a ruta, que leva menos anos que a DO, pero que bueno, xoga un papel importante e está chamada a ser, lóxicamente, pois un brazo, unha perna importante do que é o turismo e do que é o sector do viño como actividade económica e tamén de ocio e de disfrute. E para eso temos e contamos coa sorte de ter o presidente da ruta do viño Rías Baixas, que é Pepe Simón, José Simón Ferro, pero ten que ser Pepe Simón, que o polo que son conocido. Benvido, moitísimas gracias. Facía anos que non nos víamos nestas circunstancias. Nestas circunstancias non, pero bueno, sabedes que sempre estamos aquí, levamos aquí xa moitos anos conocéndonos, moitos anos traballando neste sector. Claro. E para min tamén é algo novo incorporarme ao tema da ruta do viño, que si ben pertencíamos á ruta de viño, nesta faceta de presidente, levo pouco máis de un ano, estou así un pouco aterrizando, por decirlo de alguma maneira.
Bueno, que papel xoga a ruta e que é a ruta do viño Rías Baixas para a xente de Noia, para a xente de Ribeira, para a xente de Padrón ou para a xente de Pontevedra ou de Marín? Depende da perspectiva que mires, pois a ruta do viño pode ser un elemento turístico, pero eu defino máis como un elemento integrador do noso sector, que é a viticultura ou a vinicultura, con outros elementos sociales, culturales, artísticos da zona onde tratamos de, con esa integración, facer uns paquetes que animen a xente a visitarnos e a conocernos. O sea, o viño non é un elemento individual que está ao marxen de todo o que pasa na nosa zona, sino que é un elemento que está totalmente integrado, tanto socialmente, culturalmente, como económicamente. Claro. Entonces, hai que darlle unha forma, e todo iso, pois, comunicalo e vendelo, por decirlo así, fora de aquí. Pero ademais está destacando como unha das grandes rutas e das, digamos que das expectativas que ten e das fortalezas que ten, e destaca no ámbito das rutas dos viños. Sí, efectivamente. E estamos xogando con denominacións que, como por exemplo a Rioxa, que leva 100 e pico de anos. Efectivamente, o noso presupuesto é tremendamente limitado, somos un ADO relativamente pequena, relativamente novo, e sin embargo, por número de visitantes, estamos entre os 8 ou 9 primeiros de toda España, eso por unha parte. Por outra parte, estamos no top no sentido de cualificacións, o sea, temos a Q de calidad, ahora mismo temos a este de sostenibilidade, se me equivoco, se non somos os primeiros, pois somos dos primeiros en España que hacemos. O sea, o esforzo que estamos facendo aquí, tanto todas as organizacións que participamos na ruta do viño Rías Baixas, pois é enorme, sobre todo considerando o tamaño de empresas que estamos implicados, que somos relativamente pequenas. Claro. Un porcentaxe de bodegas que formen parte e que estén incluídas na ruta, que exigencias ten unha adega para estar incluída dentro da ruta, porque ten que prestar unha serie de servicios para os visitantes. Efectivamente. Básicamente, non xos podría enumerar todas aquí. Non se trata básicamente, é un compromiso ca ruta onde ofrecer un servicio de visita e apertura aos clientes. O sea, ti non podes pertenecer á ruta se ti non estás dispuesto a recibir uns turistas nunhas condicións determinadas na tua bodega. Pero seas bodegas, seas un xardín, seas un museo, seas un hotel ou seas un restaurante. O sea, que hai que cumplir unha serie de condicións e depois implicarse un pouquiño en este pelotón, este servicio, efectivamente. Claro. O sea, é algo que... Claro, porque quero dicir, pero pode vir un inglés, pode vir un turistas de calidad, hai que ter xente que hai que ter un personal da adega que é máis ou menos formado, cualificado, claro. Efectivamente, aí é onde o mellor nosa ruta ao viño diferenciase de outros, porque as empresas pequenas non transmitimos unha sensación mercantil, sino transmitimos algo máis de corazón, o sea, estamos sentimento, forma de vida, forma de facer, somos en sentimento, efectivamente, claro, forma de convivir, e iso se transmite, claro. O sea, cando ven un inglés aquí, non é como se vir unha bodega en Francia onde atende unha persona que está para recibir xente, que é fora da bodega, que non pertenece á bodega, mayoritariamente, ou aunque sea de alguén de fora da bodega, pois está tremendamente implicado. Somos bodegas a maioría, se non de carácter familiar, pois con unha connotación familiar donde nos conocemos todos, ese sentimiento se nota, e iso a xente o agradece muitísimo. De feito, botaba un vistazo antes aos ratios de estranxeiros, e xa temos entre un 15 e un 20% que de visitantes estranxeiros aquí na Ruta do Viño. Claro. Para eso hai que facer moita promoción, hai que organizar moitas actividades, ir a feiras, entre elas acabamos de estar en Fitur, eu non estuve, pero bueno, estuve en representación da Ruta do Viño, onde se meten ou intentamos meternos con paquetes turísticos, donde un dos elementos que se ofrecen precisamente son todo o que compón a Ruta do Viño Rías Baixas. E que aporta de Rías Baixas o turismo e que aporta o turismo a Rías Baixas, porque isto é unha cadea ou unha roda que, según vai andando, o círculo vai andando, non? O sea, o que Rías Baixas é o que turismo Rías Baixas e o que é a Ruta do Viño do Rías Baixas son elementos totalmente integrados, o sea, vamos todos no mismo carros. Rías Baixas, como denominación de origen, obviamente un organismo que fundamentalmente defende o sector vitivinícola, pero aí hai unha parte promocional e unha parte de dar a conocer, donde se integra perfectamente coa parte turística. Entón, tamén entran todos os estamentos turísticos, todos ensamblados. A Ruta do Viño Rías Baixas encaixa aí perfectamente, de maneira que podes considerar casi como un brazo, por decirlo de alguma maneira, que é un organismo un pouco independiente,
De feito, tanto Rías Baixas como Denominación de Origen como Turismo Rías Baixas tamén están implicados, son miembros da Ruta do Viño Rías Baixas. Claro. Hai que ter en conta que a primeira motivación do turista, principalmente de fora de Galicia, ven a Galicia pola paisaxe. Pero a segunda motivación é a gastronomía, e na gastronomía está o viño. Eu non estou tan seguro que veñan tanto por paisaxe, que efectivamente temos un paisaxe espectacular, pero sin duda, cando falas con alguén de fora de Galicia, somos moi conocidos por a nosa gastronomía. Ahora mismo tamén por a nosa viticultura, se integramos dentro do que é a gastronomía, eu creo que é un elemento moi diferenciador da nosa. O sea, totalmente. É un turismo, a xente que ven con esas premisas, o sea, gastronomía e paisaxe, pois normalmente ten ou está dispuesta a gastar un pouquiño máis que o que vai a unha playa e se tumboso, por decirlo de alguna Pero que maneira. ademais valora outro tipo de cousas, non? Quero Sí, dicir, sí, o que bueno. valora unha boa mesa, o que valora un bo viño, o que está disposto a ir a unha adega a catar 3, 4 viños maridados con uns queixos, o que sea, na adega, logo ir a comer a un bo restaurante, ten outro tipo de cultura. Sí, efectivamente, e aí ti definiche o que son pinceladas, o que son unha experiencia turística, pero bueno, hai o elemento personal, o elemento de sentimiento, que iso é algo que precisamente o que a Ruta do Viño integra perfectamente. Claro, Non só de esa xente que está traballando, como se traballa, como se participa. Ahora, hai líneas de traballo da Ruta de Rías Baixas que queremos desarrollar, tanto o tema de participar en temas como é a vendima, onde alguén pode vir, participar nunha vendima, ver o que é. Obviamente non van a traballar, pero sí ter un contacto ver como se vendima. Presenciar. Presenciar e de alguna maneira participar. E créeme que cando alguén participa dunha actividade dese tipo, non se esquece xa máis. O sea, ti podes contar como é a vendima, pero se ti participas unha hora ou 2 horas nun ano, iso non se che vai esquecer nunca máis. A fortaleza que dá dentro da DO Rías Baixas e os viños Rías Baixas e todo o que somos Galicia, a fortaleza que nos dá a nosa maneira de ser, a nosa maneira de comportarnos, a nosa maneira de vivir, é algo que valora moito o turista de fora, non? Vamos a ver, nos temos unha trayectoria moi antigua, que salimos moito afora, entón eu creo que conservamos un pouco ese carácter de que antes fomos o ahora recibimos o que, por decirlo de alguna maneira, sale do outro lado, non? Entón temos un carácter nese sentido bastante aberto, acolledor e sobre todo transparente, o sea, os galegos somos o que somos e vendémoslo así. Iso para este tipo de turismo que nos buscamos é algo fundamental, o sea, aquí non se trata de que como noutros lados che enseñan a parte de bodega orientado ao turismo. Aquí nos enseñamos o que temos, porque somos o que somos. Sí, porque poucas bodegas, ou polo menos a maioría das adegas, non teñen grandes hotéis e grandes restaurantes asociados ou dentro da adega, aínda que haxa casos, non? Si, hai casos aquí, son máis ou menos excepcionales, a maioría das bodegas efectivamente, somos bodegas e convivimos e compartimos nosa actividade con pequenos hoteles, ou algún hotel máis grande e tal, restaurantes e tal, que non teñen nada que ver con nos. Efectivamente, ahora parece que hai un pequeno, ou houbo xa unha pequena explosión de bodegas que diversificaron un pouco, teñen un pequeno restaurante ou teñen un pequeno hotel, pero bueno, por iso é máis ou menos minoritario. Pero non debemos esquecernos que non somos o sector productivo e temos que convivir cos que son tamén nosos clientes, que son a hostelería, como é a restauración. Claro, é dicir que aquí nos... Vamos, se movemos a roda, andamos todos. Vamos, efectivamente, nos vamos todos no mesmo carro, o sea, que vou pa hostelería, e vou pa restaurante, e vou pa nós, e vou pa museo, e vou pa todo. O que era fai, que, 30 e pouquiños anos, é dicir, isto o despegue, a revolución agraria máis importante nos últimos séculos de España se produxo aquí nas Rías Baixas. Iso, bueno, sin lugar a dudas, eu digo, daquela era casi un neno, cando no ano 80 e pico se empezou a definir o que era a denominación de Rías Baixas, se empezou como en tres focos, Salnés, Rosal, Condao e tal, con unhas bases moi endebles, e había unha tradición na elaboración de viños, porque estaba aí, iso era inendoble, pero en certo modo non había nada. Entonces iso... por un lado é un inconveniente, pero por outro lado é unha ventaxa, partes dun terreno virxe, entón as cousas se fixeron razonablemente ben, ou sea, eu entendería que moi ben, levamos moitos anos crecendo, moitos anos facendo cada vez as cousas mellor. Antes
era fácil ou entraba dentro posible encontrar un viño que a mellor non estuvieran a cumplir as expectativas. Hoxe en día, francamente, é moi difícil. A maioría dos viños que elaboramos aquí, pois temos un marchamo de calidad moi elevado, a mellor algún pode che gustar máis, pode che gustar un poquinho menos, pero por norma general son viños moi ben elaborados, onde hai muitísimo esforzo detrás, eso non che pode caber a menor duda, donde se traballou muitísimo, donde se sigue traballando. De feito, pasamos iso de ser nadie no ano 80 e pico e tal. No, e nos 90 que era unha pequeniña bodega. Nos 90 éramos unha pequena DO. E ahora mismo en elaboración de viños blancos, pues a nivel nacional, pues estamos na élite, e a nivel internacional pues xa empezamos a ter un pequeno sitio. Eso é unha realidad. Hai moito tempo que de Rías Baixas xogan Champions, e de feito os grandes equipos ou as grandes bodegas, as grandes marcas internacionales que hai 20 anos nadie podría pensar que podéramos ser atractivo ou que a DO podera ser tan atractiva, hoxe xogan todos aquí, queren xogar todos aquí, non? Sí, bueno, eso sin lugar a duda é algo que está influenciando de unha forma moi notable no noso sector, que as súas partes positivas, o sea, a parte positiva que sin lugar a duda, si fora mal nadie querría venir aquí, obviamente si veñen é porque todos nos vai ben. Non podemos deixar de lado tampouco que non somos aquí, é importante que haya un componente de aquí na toma de decisión das bodegas, o sea, a parte a personalidade nos, efectivamente. Entonces, ti o dices, o sea, estamos na elite dos blancos e calquera empresa comercializadora, con todo como funciona hoxe unha empresa onde as sinergias favorecen o que a penetración dun mercado e a comercialización, ese tipo de cousas, pois cando vas damando un blanco, levas un tinto, levas outra cousa, pois sin lugar a dúdas é moi fácil, o sea, non cabe duda que somos empresas tremendamente pequenas, estamos vendendo fora somos moi pouquiña cousa para salir afora, entonces os esfuerzos que temos que salir para vender, para montar unha rede comercial son tremendos, se iso compartimos, desde logo é máis sencillo. Hai outros mecanismos, pero por decirlo así, a colonización que estamos tendo pues, é un resultado que podía ser predecible tamén. Claro, dicen que non hai nada que solo sea bo, non? Que tamén ten a súa parte, polo menos, de incertidumbre, non? Sí, pero bueno, aquí estamos hablando que en general é bo. Claro, pues, eu considero así, aínda que, lóxicamente, hai xente que ten, bueno, que é recelosa dentro da DO, que é recelosa porque... sin lugar a dudas, todo este tipo de cousas, se eu trato contigo que eres bodegueiro e despois cambia de mans e non te conozo, pois sempre ten que haber un certo recelo porque non hai ese conocimiento. Fai 30 anos nosos bodegueiros conocíamonos todos e hoxe en día, pois, algún órgano de decisión non está aquí, entón non temos ese trato. Pero bueno, por outra parte tamén, xa digo, aportan obviamente unha empresa grande entra en certos lugares onde nos entramos, que nos permite a veces ir detrás, e bueno, tamén é certo que se están aquí é porque nos fixemos as cousas ben feitas, se non estarían. E a posibilidade de camiño que hai, é dicir, o futuro é totalmente da de Rías Baixas. Salvo error ou torpeza. Efectivamente, ou torpeza bueno, ou deixadez, o sea, bueno, claro. A duda é que temos que seguir traballando muitísimo, o sea, somos unha DO relativamente pequena, temos un potencial de crecemento a 5 ou 6 anos dun 10% máis aproximadamente e tal, a meu entender asumible, pero bueno, hoxe en día a palabra que nos preocupa a todos, non inseguridade, pero a veces a toma de decisións queremos elementos seguros e, bueno, pois o tema do trando, os aranceles, o tema das normas que alcoholemia pos viños e tal, pois son elementos que nos preocupan, o sea, que generan incertidumbre, que será a palabra que quería decir. Claro. Esa incertidumbre, pois hoxe por hoxe está aí, posiblemente maior que nunca, pero bueno, tamén estamos nun momento onde tamén nós somos un poquinho máis fortes do que éramos fai uns anos. Claro, e ademais as posibilidades en, digamos que, non tanto en produtos novos, pero sí en produtos que son minoritarios, como poden ser os viños con añadas ou con crianzas, efectivamente, e os espumosos. Sí, efectivamente, nos facemos viños espumosos desde o principio tal, pero xa do que sería un albariño máis ou menos general. Antes o albariño se consideraba como un viño para tomar no ano, e hoxe en día pois hai albariños para tomar no año, albariños para tomar 2 ou 3 anos, e hai albariños que se toman despois de 10 anos e son espectaculares. Son viños distintos, estamos traballando nesas líneas, hoxe por hoxe supoñen un pequeno ratio da nosa produción, pero está incrementando. O potencial é enorme, sin lugar a dúdas. Claro. E o potencial e o valor. Efectivamente, e o valor. Non só como mercado, sino como valor. Porque...
como valor intrínseco do propio produto que é caro, sino como valor tamén de imaxe que se genera ese propio produto. O sea, cando tú vendes un produto donde compites con viños a veces moito máis caros de 10 ou 12 anos e ao mellor estás á mesma altura e tal, pois ao final aí sí que dices que estamos xogando na Champions. Claro, e cando hai as catas internacionales e os concursos e todas estas historias, os Rías Baixas están en primeira posición. Eso levamos anos estando aí, sempre hai algún, por decirlo así, advenedizo, fai uns anos os viños do Novo Mundo parece que se comían todo e que non había outra cousa que non foran viños tremendamente olorosos, tremendamente caracterizados e tal. Sin embargo, os viños de Rías Baixas son viños que estaban aí fai 20 anos, están aí fai 10 e siguen estando aí, cando agora parece que os viños do Novo Mundo están recibindo un pequeno descenso no seu nas súas ventas, por decirlo. Sí, no consumo. No. Para cerrar un pouquiño da ruta, bueno, hai falamos de recorrer as adegas, pero en calquer momento e en calquer temporada, non só no momento de vendimia ou no momento de... Efectivamente. Ti levo visitado outras zonas vitícolas, e este é unha delas, o sea, nós como sector, e debo presumir diso, o sector vitivinícola enriquece o paisaxe, o sea, non conozo ninguna zona vitícola que sea fea, o sea, as zonas vitícolas casi todas son bonitas, Rías Baixas en especial é moi bonita, pero ten un paisaxe, en enero un paisaxe, en marzo cando empeza a brotar é outro, en junio outro, xusto antes da vendima temos outro paisaxe totalmente distinto, e outras costumbres, outros hábitos, outras formas de traballar. Unha vez que vendimas, despois ven a poda e tal, é outra situación, cando está a folla roleando e tal, o sea que poderías visitar unha mesma zona 5 ou 6 veces no ano que é distinta. E máis, e dun ano para outro tamén é distinto, o sea que con iso, pois, e en bicicleta, correndo, eu levo feito en bicicleta, esa é unha parte moi importante, porque é algo que podes facer que aparexe, algo que podes facer solo, podes facer con amigos, podes facer cos fillos, onde podes integrarse todo o mundo. Podes facer en bicicleta, podes facer paseando en moto, podes facer paseando a cabala, podes facer como che gana. E aparte de eso, a ruta organiza xornadas de portas abertas, donde, pois, a través de uns autobuses van levando un grupo de curiosos, de visitantes ou de turistas. De curiosos, a veces son xornadas abertas, a veces catas tamén abertas e tal, onde se recolle xente en algúns puntos de recolle, normalmente son as cidades oxo por oxo daqui de Galicia e tal, se lle ofrece unha experiencia en bodega, non che poderia dicir o ratio, non quero decir ninguna barbaridade, pero o 95% son valoracións tremendamente positivas e encantados. Pois ves que moita xente que volve ao ano seguinte, a outra zona ou que sea, entonces estamos satisfechos nese sentido que, bueno, que as cousas que vamos polo bo camiño. A pregunta sería, cales son as expectativas, os retos ou os plans para este ano? Hasta onde pode contar, onde están pensando en darlle unha volta ou en innovar ou en propoñer produtos novos ou cousas novas? Antes de propor cousas novas, que eu creo que todos os anos debemos facer alguna cousa nova, facer un pouco máis de esfuerzo, sobre todo para mellorar e para aumentar o noso número de turistas e a calidad dos nosos turistas, primeiro temos que conservar todo o que temos, facelo ben, sobre todo o hincapié no que temos que facer nos poucos anos é mellorar esa calidad dese servicio turístico, que a implicación de todos os actores do sistema da ruta do viño sea mellor, sea un turismo de maior cualidade, porque un turismo de maior cualidade implica un maior valor económico que a xente pode ser aquí. Algún dato por aí que a ruta dos Rías Baixos implica por decirlo así, un gasto de en torno a casi xa estamos cerca dos 2 millóns de euros, pois o mellor noso deseo que subir un pouquiño máis. O sea, que aumente por un lado o número de visitantes, pero sobre todo que sean visitantes que estén dispuestos a gastar moito dinero ou máis dinero na nosa zona. Sí, digamos que o turista ou enoturismo ten un marchamo diferenciado. Sí, sin lugar a nivel económico, a nivel de disfrute, a nivel de experiencias e de vida e de pasar un día ou pasar un fin de semana. Sí, bueno, xa non é pasar un día, pasar uns cuantos días ou unha semana onde podes integrar perfectamente unha visita a unha bodega con xogar ao golf, con irte á playa, con visitar un muiño, con dar un paseo, pois tes moitas actividades que a veces, esa outra faceta que nos queda explorar, a veces non se conocen todas.
Entonces aí pois hai que comunicar un pouquiño máis. E ademais que as diferencias que aportan entre paisaxes e formas, incluso, aparte de que estemos tan cerca, as formas de vida tan diferenciadas que hai entre patrimonio e paisaxe e tal, entre as 5 subzonas, non? Sí, efectivamente, no, pero bueno, xa dentro dunhas subzonas, obviamente, en Galicia ten moitos microclimas, eu xe estaba na miña zona, a zona de Arbo e tal, donde había sol, ás 9 da mañán, me foi a outra zona que está prácticamente a 5 kilómetros, había unha niebla, estaba fresca, e noutra casi estaba chovendo ou marmazando, estas cousas, non? Entón, xa non digo nada se te ves aquí, non sei o día que estaba aquí, pero desde logo é un paisaxe totalmente distinto, é unha caracterización climática un pouco distinta, e, bueno, dache contenido é moi difícil que veñas un día de calor que hai na zona do condado e cheques aquí tamén faga calor, que igual está un poquinho máis fresco, ou se fai sol aquí, igual chove, o sea, que tes un xogo, tes un abanico de posibilidades importante. Señor Simón, eu quero que lle dedique un par de minutos, polo menos, a Bodega As Laxas. Unha familia, Simón Ferro, un orgullo, un sacrificio, unha loita. Como empezou? Con papá e con mamá, que casi empeza todo. Efectivamente, pois comenzaron nosos pais, alá polo ano 70 e pico, pois gustaba o tema da... Fora de DO, a consumo, autoconsumo? No, bueno, autoconsumo viña un pouco de forma tradicional. Xa se na nosa casa se facían viños que se vendían normalmente en pipotes pa Vigo e tal, pero de moito menos atrás. Nese momento, pois, meu pai se dedicaba a outra actividade relacionada ca carpintería e tal, se comprou unha finca no ano 75, e a partir desa finca se plantou viña, despois ven todo un círculo vicioso, como tes viña, faz unha bodega, despois a bodega é moi grande para a viña que tes que plantar máis viña para rentabilizalo, e estuvemos así durante 20 anos, con unha pescadilla que se morda a cola, hasta que empezou a ser sostenible alá polo ano 90 e pico, hasta aí pois todo foi esforzo e tal. A partir de aí, seguimos nos esforzando por crecer de unha maneira sostenida na nosa empresa. Estamos xa ahora intentando implicar a terceira generación. Estamos ahora, basicamente, somos os irmáns os que estamos levando a empresa. Somos prácticamente 30 personas, ou máis, ou algo máis de 30 personas traballando aí. E, bueno, o noso seguinte reto, pois, obviamente, é darlle continuidade á generación que ven despois, pois, que continue. Porque, independientemente de que é un modo de vida, é un modo de vida bonito e, por decirlo así, unha cultura a hora de levar unha bodega. Hai negocios nos que se ganan máis cuartos, pero, bueno, eu sempre digo que é un negocio onde se pode vivir ben. O sea, a mí posiblemente, si me ofrecen un doble de sueldo traballando en Madrid ou que gano ahora estando aquí polas viñas e tal, me quedo onde estou, sin lugar a dúdas. E aparte non é un negocio para cada ano, é un negocio a moi largo plazo, porque supoño que seus pais fixeron o negocio pensando nos fillos que son vostedes agora, vostede e os irmáns, pero vostedes están traballando para os fillos ou para os netos, é dicir, están traballando, facendo plantación, facendo planificación a 30, 40... Eso é algo intrínseco ao tema da viticultura, o sea, cando se tú plantas patatas, o ano que ventes ingresos pola venta de patatas. Ti cando plantas viña, que un handicap que temos nós, decides plantar ahora viña aquí, tes que comprar o terreno en 2 anos, conseguir os dereitos de plantación, plantas dentro de 3, empezas a producir dentro de 5 e amortizarás a plantación dentro de 30 anos. Entonces é algo que non cabe o cortoplacismo, son inversións moi a largo plazo e é un traballo moi a largo plazo, o sea, primeiro, tes que ter moita pasión, tes que ter moito cariño polo que faz, e ser consciente diso, e despois requiere desde logo moitísimo esforzo para poder sacar un negocio para adiante. Claro, pero eso tamén é o que, digamos que... Sin lugar é o bonito. O bonito e o que, digamos que nunha familia que este, digamos que máis ou menos asentada e conlevada e planificada, é o orgullo máis grande, non? Sí, bueno, a satisfacción a veces non son só os beneficios que tes, sino, efectivamente, o que consegues facer. Eu sempre digo, a miña satisfacción, unha das máis grandes na miña vida, é cando estás nun restaurante onde nadie te conoce, onde si está teu viño, chega alguén ali que non conoces e dice, laxas. E ti te quedas, bueno, pois unha satisfacción. Ou cando chegas a unha tienda no outro lado do mundo, vas paseando por unha calle e ves unha tienda e ves unha botella que fixeche a 7.000 kilómetros de distancia, é increíble, co pequeniños que semos nós, que teu produto chegue aquí, o sea, relativamente fácil para Citroën, con todo o esforzo que lle requiere, facer coches que se venden en China.
pero empresas pequeniñas como a nós, a maioría de Rías Baixas, que ti fagas un produto e ese produto aparece en Brasil, en Japón, en Estados Unidos, donde sea, pois a satisfacción é brutal. Pero digamos que tamén é a esencia da familia. Efectivamente, ¿no? esa esencia. E se nos fixamos nas outras DOs, que son as antiguas, non só no Ribeiro, sino xunto coa Rioxa, son as máis antiguas de España, con 100 e pico de anos. Os 100 e pico de anos, as grandes bodegas, o núcleo duro das bodegas, son as bodegas vellas, que traballan a largo, moi largo plazo. Que non cabe, no noso caso, a pesar de que facemos viños, entre comillas, xóvenes e tal, repito o que decíamos antes, son planificacións a medio e largo plazo e requieren unha consolidación no territorio a nivel empresa a medio e largo plazo, senón pois non ten sentido. Aparte dos espumosos e do da Laxas, algún produto, algunha innovación en que están facendo, e de 4 datos da adega hasta onde poida contar, que produción teñen hoxe en día, cal é o, digamos que o proxecto a medio plazo da adega en crecimiento e en produción. No que tamaño de empresa, en principio estamos nunha posición relativamente cómoda, temos un potencial de crecimiento 30 ou 40%, de feito plantamos viña nos últimos anos para crecer en torno a 30 hectáreas aproximadamente. Ahora estamos entre 800 e 1 millón de kilos de uva, pois podríamos chegar facilmente a 1.200.000. Ese non é o noso obxectivo prioritario, o noso é consolidar a marca, facer produtos un pouco novos. Antes falamos do tema dos espumosos, que é un produto que estamos moi satisfecho, non está tendo todo o éxito que nós creemos que se merece ese produto, porque é un produto que gusta muitísimo. Sin embargo, competimos con dous actores que son Champán e Cocava. Champán gananos por muitísimo precio e Cava pois por precio, pero por abaixo. Entonces nos está custando. Estamos tamén facendo viños de elaboracións un pouco especiales ou singulares, o sea, viños de fincas determinadas, cada finca con unha elaboración particular, tipo pagos, para que nos entendamos, donde tratas de potenciar os elementos que ten esa parcela ou esa finca e tal. E bueno, por aí temos unha salida. E despois cousas novas, pois o mellor este ano facemos un pouquiño de Godello, fai anos que xa facemos tamén o tema de Condado e tal. Entonces, bueno, esa dinámica que levamos feito desde fai 40 ou 40 e pico anos para aquí non pode parar, o sea, tens que estar ensaiando constantemente, a veces tes máis éxito con unha iniciativa, outras veces tes menos, pero bueno, sempre salen cousas que merecen a pena. Pois Pepe Simón, señor Simón, foi un placer contar con vostede nesta edición. Ten a última intervención para dicir o que vostede queira, o que eu non lle preguntén, ou remarcar algo do que dixo. Eu diría, non da miña empresa, sino de todo o sector, que cando alguén toma un Rías Baixas ou nos visite, un pouco que reflexione sobre todo o esforzo que hai detrás, toda esa xente que traballa nas viñas, toda a xente que se arriesga, que sale a sulfatar, cando mañán chove, cando ten que podar, cando fai frío e tal, porque vai recollelo dentro dun ano e pico sin unha garantía do que vai a pasar. O sea, a exposición que temos o ambiente, as condicións, a meteoroloxía e tal, o sea, detrás de Rías Baixas hai muitísimo traballo e muitísimo esforzo. E con todo iso, muitísimo cariño detrás de todo este sector. Moitísimos éxitos, un placer contar con vostede. Moitísimas gracias a vos por vernos aquí. A vostede en particular e ao sector. Vale. Moi ben. Hasta unha vindeira ocasión, señor Simón. Moitísimas gracias, moi boa noite. Nos vamos a publicidade e damán dos patrocinadores volvemos e recibimos a Raúl Santamaría, diputado do Parlamento Galego do Partido Popular, para analizar a actualidade e tamén, digamos que o plan de vivendas da Xunta. Así que non o perdan, dentro de un instantillo volvemos. Programa ofrecido por No mundo dos negocios, cada entrega conta. Galiport é o teu socio fiable para o transporte. Contamos con equipo especializado que garante as entregas seguras. Nos entendemos a importancia da túa carga. Confía en nós para levar ou traer as túas mercadorías. Galiport, a túa solución en transporte de confianza. Temos paixón polos nosos clientes. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas.
Correduría de Seguros y Servicios Jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato Albariño Crío Macerado 100% de Viña Almirante. Si quedes a chamada, as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Pois estamos de novo con todos vostedes e damos a boa noite e benvida a Raúl Santamaría, diputado no Parlamento de Galicia polo Partido Popular, Vilagarcián de Proi, coñecido por todos vostedes. Moi boa noite, benvido, como estamos? Boa noite, moitas grazas. Bueno, mandamoslle un saúdo a Roberto Rodríguez, que non pudo asistir, estaba comprometido para hoxe, pero, bueno, unha indisposición de última hora e ven a sustituílo vostede, co cal lle agradecemos tamén o esforzo e o imprevisto que... Nada, para eso estamos. Para eso estamos e para eso está o tema. Como está analizando un mozo como vostede, disculpe o de rapaz, un mozo como vostede, o tema da corrupción en Madrid? Pois a verdade é que é un tema moi complexo, que cada día pois coñecemos. Sí, fora do ámbito xurídico, me refero, ao ámbito social, ou sociolóxico e político. Digamos. Sí, un día que cada vez coñecemos máis datos, saen novos nomes a palestra, o que si teño que dicir é que se isto fixera o Partido Popular, estaría a xente pois nas rúas, habría manifestacións as 24 horas do día. Aquí parece que todo vale, da igual que saia Ábalos, o anterior secretario xeral do Partido Socialista, que saia o nome do irmán de Pedro Sánchez cun posto que nin el sabe en que consiste, que saia o nome da súa muller. Agora o tema todo do fiscal xeral do Estado e a Fiscalía, pois no nivel que está, e a corrupción que ten por parte do goberno central, parece que todo vale con tal de seguir no goberno e de que non goberne o Partido Popular, que eso é o que parece. Os socios de goberno, en vez de cando o facía o Partido Popular, era moción de censura, ten que haber un cambio, e agora parece que con tal de que non goberne o Partido Popular, nada. Claro, nos dende a nosa visión, que dirá Puigdemont dende ali onde este, claro, el quere que siga gobernando Sánchez porque siguen facendo o que les queren. Claro, si gobernara o Partido Popular ou houbera un cambio de goberno, isto non pasaría. Entonces, esa é a perspectiva que eu vexo da política nacional, que cada día superanse máis, pero cada día seguen no mesmo sitio. Decía hoxe o presidente do seu partido, Alberto Núñez Feijóo, que isto non pasa en ningún outro país, ou que non podría pasar en ningún outro país da UE. Esta situación e que non pasara nada. Claro, é que, como digo, unha situación pois única, que cada día, como digo, supéranse. Isto é máis próximo a un goberno como o de Venezuela, onde pase o que pase, hai unha dictadura que cada vez parece isto unha dictadura cada vez maior, e así é como estamos. En vez de dicir, pois sí, mira, cometimos estes erros, hai estes problemas, parece que todo vale con tal de seguir no goberno. Digamos que o máis doloroso, con independencia do que decidan logo os tribunais, é, digamos, que a atención que se someten, que se someten ás institucións, sexa a Fiscalía, sexa o Goberno, sexa. Claro, é que, como digo, chegamos a un límite en que xa se superan pois todas as circunstancias posibles, e que chegan ao máis alto nivel, de dicir que un fiscal xeral do Estado pois dé información confidencial motivada polas decisións dun goberno ou dun partido político, pois quere dicir que o nivel de corrupción interna que hai das institucións por parte do goberno é grandísima. Entón,
aí é o que hai que ver ao nivel que se chega e, por suposto, as institucións deberían tomar medidas para que isto non suceda. A mesa do Congreso dou luz verde á cuestión de confianza de Junts a Pedro Sánchez, pero como isto depende solo de Pedro Sánchez, parece ser que isto é como se non pasara nada. Claro, é que isto, por suposto, apoiarán esa iniciativa e se levará a cabo como un lavado de imaxe, porque ao final, como digo, os socios de goberno, que van querer que este no goberno? Se consiguen todo o que queren con chantaxes e o goberno, pois, con tal de seguir aí, aceptan. Entón, eu creo que isto é máis pois un trámite, un mero trámite que non vai supoñer ningún cambio, ou que ten a chave de algún cambio, ou realmente de poñerse a disposición da xente, pois é Pedro Sánchez. O presidente da COE e o de ATA, da Asociación de Autónomos, lóxicamente están en contra da rebaixa do xornada laboral que hoxe aprobou o Consello de Ministros. Que opina vostede desto e que efecto ou cal é a postura do Partido Popular neste caso? A ver, é certo que a rebaixa a 37 horas é un longo proceso que vai ter lugar, parece ser que se vai aprobar no Congreso, pero como dixo Yolanda, pois ata finais de 2025 non vai ter lugar. Eu creo que é moi importante contar cas pymes, porque as pequenas empresas, os pequenos comerciantes din que isto pois vai supoñer tamén moitos cambios que non se sabe que vai acarrear. Como digo, pois agora haberá un proceso para facer pois propostas, para facer alegacións ou diferentes medidas. Como digo, isto é provisional e queda moito para que se... Pero o 90 e pico % do texido empresarial é pequena e mediana empresa. O sea que o comercio, a hostelería, a panadería, o negocio que sea, teñen 2, 3, 4 traballadores e os horarios... É dicir, eu xe decía un autónomo que dice, se me faltan horas non podo contratar a outro, porque hoxe un salario está sobre os 2.000 euros mes. Claro, é que moitas veces pensamos en que o que cobra o traballador, pero para o empresario, pois é case o doble, ou moitas veces máis que o dobre. Entonces, é unha medida que como digo, non sei se vai ter cabida, se finalmente vai se levar a cabo ou vanse botar atrás como digo, porque hai moitas empresas que non... Señor Santamaría, a Comisión de Investigación Álvaro Conqueiro, a oposición sigue criticando a oposición, mira, eu creo que saúlle o tiro por donde non querían, pensaron que ia ser unha baza que iba a tener o Bloque Nacionalista no Parlamento de Galicia, e viron que non é que se lle saíra ben, senón que viuselles en contra, porque o que saiu foi reforzado ese hospital, que é situado como un dos mellores case de España, por suposto, é un dos mellores hospitais de Europa, que a Xunta de Galicia non fixo nada irregular, como sinalaba o Bloque Nacionalista, e agora din que acudirán outros medios, que acudan os medios que queiran, pero a realidade é a que eles pois siguen na súa medida de intentar manipular a realidade, manipular os datos, con tal de enganar a xente para contraatacar a un goberno do Partido Popular que está a facer unha xestión impecable e que está a facer unhas políticas en sanidade que son pioneiras a nivel nacional, que é certo que eu non vou vir aquí a decir que todo é maravilloso, porque hai moito que mellorar aínda, pero o que está a facer o goberno de Galicia é traballar, aínda que a oposición, pois en vez de axudar ou propoñer medidas, pois o que está é a contrarrestar e a frear eses avances, pero o que sí que pode dicir é que a Xunta de Galicia é propulsora da sanidade pública, por suposto, e o que lle pedimos á oposición é que deixen de manipular e enganar e que traballen se realmente lles interesa. Seguimos repasando a actualidade, se lle parece, señor Santamaría. A Xunta xa ten 24 dos 27 informes para a tramitación en Mitel de Altri e habría outros 9 estudios que dependen de entidades alleas ao ámbito autonómico. Aquí as críticas tanto da oposición do Bloque como dos grupos ecoloxistas e da Asociación de A Pedra, da Plataforma pola Defensa da Ría de Arousa, están sendo moi duras e moi críticas con esta
con este proxecto de fábrica. Que pode dicir vostede? Mira, o que nos dicimos, tanto de Altri como proxectos como a Mina de Touro, proxectos que teñen que están dentro, abarcados pois neste ámbito que parece ser, como din a oposición, parece ser, según eles, que teñen que atentan contra a ecoloxía, contra os sectores ambientais, pois nós o que decimos é que nos deixamos traballar os técnicos que traballan na Xunta de Galicia. Creo que Galicia pois conta cunhas bases, uns requisitos dos máis importantes a nivel europeo polas circunstancias nas que nos atopamos, nas que se atopa Galicia e a nosa zona de costa, e creo que son eses técnicos os que teñen que avaliar e decidir se estes proxectos son aptos ou non aptos. Por exemplo, a Mina de Touro xa hubo un proceso para decidir se se podía sacar adiante ou non. Nese momento non sacou adiante, están outra vez nese proceso pois de loitar por indicar que eses baremos sí que os cumpren, o mesmo con Altri. Nos, o que está a facer a Xunta de Galicia, de deixar traballar os técnicos, e no momento que se cumpla ou non se cumpra cuns criterios, como digo, moi estrictos, pois se decidirá se pode sair adiante ou non. O que temos claro dende o Partido Popular é que nos non imos por barreiras que non permitan pois empresas ou negocios que traian pois postos de traballo, que melloren a economía de Galicia, como estas dúas empresas, sempre cando cumpran cuns requisitos, por suposto, que non traian problemas ao sector do mar, que non traian ningún problema ambiental. Esa é a nosa postura, deixar traballar os técnicos que son os responsables e os que coñecen cales son esas pautas, e o que pide a oposición é que é moi grave o que fai o BNG, o que fai o Partido Socialista, que é dicirlle ao Partido Popular que negue, independientemente do que digan estes datos, que neguen que estas empresas poidan instalarse en Galicia. O que refleixa iso é que o que piden é que o Partido Popular prevarique, que non deixe a estas empresas estar en Galicia cando cumpren os requisitos para estar en Galicia. Entón, a miña postura e a do noso partido é deixar traballar os técnicos e que digan eles se cumpren ou non cumpren para instalarse en Galicia. A semana que ven creo que o presidente dará conta desto no Parlamento, non? Correcto. Vale. AP9, seguimos, AP9. Os transportistas, lóxicamente, rexeitan, e os usuarios estaremos todos en contra das subidas, como é lóxico, pero principalmente os transportistas, os profesionales, vale? A Federación de Transportistas. A Xunta pideu rescate, gratuidade, que ademais hai unha diferencia nas valoracións dos precios, non? Sí, mira, tanto dende o Partido Popular, pero non só do Partido Popular, senón da xente... Sí, de os 30 millóns de euros de diferencia. Da cidadanía de Galicia, pois creo que está todo o mundo de acordo, e os partidos da oposición tamén, así se aprobou por unanimidade no Parlamento de Galicia, esa, pois, pedir a gratuidade e tamén que se lleve o traspaso rescate para a comunidade. Parece ser que do Goberno do Estado pois siguen sin facer nada. No anterior mandato do Goberno do Estado pois foron 15 as prórrogas que fixeron nesta lei. Agora, nesta nova legislatura xa van 18, son 33 prórrogas as alegacións para parar estes trámites, para que non se leve a cabo, o que demostra o abandono que ten o Goberno do Estado con Galicia. Xa son, escoitábamos o señor Besteiro antes das eleccións dicir que se ele era presidente de Galicia, pois ao día seguinte a P9 ia ser gratuita. Xa non é que non sexa gratuita, senón que cada día sube máis os prezos da P9, e nós pois seguimos insistindo, e tamén o Bloque Nacionalista Galego, nese pacto que firmaba Ana Pontón ca vicepresidenta do Goberno, a señora Montero, ese pacto cunhas medidas que dicía que para formar parte deses acordos co Goberno, e esa gratuidade da P9, e siguen sin decir nada, siguen sen loitar, e a cambio pois queren aprobar presupostos, queren aprobar moitas cousas, pero deixando de lado
a Galicia. Nós o que dicimos é que si tantas cousas, en vez de darllas á comunidade catalana, a Cataluña, aos independentistas con esas pretensións, esas chantaxes, pois que se acorde un pouco máis de Galicia e dos galegos que levamos anos demandando esta medida. Vostede que todavía é un mozo, cales son os plans primeiro as necesidades que ten a xuventude e os plans da Xunta para tratar de resolver ou paliar estas e afrontar que os xóvenes afronten un reto máis axeitado? Pois mira, eu creo que un dos problemas que máis trata a xente é o tema da vivenda. É un tema que preocupa moito a mocidade, porque agora de independizarte, pois tes moitas dificultades, e a Xunta de Galicia creo que está a facer unha labor moi importante e apostar moito pola vivenda pública. Nesta legislatura, pois, se propuxo aumentar e duplicar ese parque público de vivenda, pero non só iso, senón en concellos de menos de 10.000 habitantes, esas axudas para menores de 36 anos de ata 16.000 euros para a compra desa vivenda, para máis de 36 anos ata 12.000, axudas para a compra de vivenda en cascos históricos, esa axuda para o aval do 20% tamén, que moitos mozos e mozas pois non consiguen ter eses aforros para chegar ese 20% que os bancos pois non dan nas hipotecas, que só chegan ao 80%, tamén a Xunta de Galicia pois pode ir de aval, axudas tamén de eficiencia enerxética para esa renovación nas vivendas e, por suposto, o que na mocidade, digamos, que actual, que ese bono emancípate, que ata 3.000 euros se compras vivenda ou ata 1.500 si alugas unha vivenda, para eses gastos primeiros pois de mobles, gastos de notaría, mudanza. Creo que son unhas axudas moi importantes para que a mocidade pois poida tomar esa decisión de emanciparse cando quere conseguir un traballo, porque moitas veces temos que acudir a outra cidade, a outro concello para topar ese traballo. Creo que son medidas pois moi importantes, ao igual que para estudantes, pois esas vivendas compartidas temporalmente para conseguir esa vivenda. O plan de vivendas da Xunta 24-28 do presidente Alfonso Rueda e a conselleira a señora Allegue. 4.000 vivendas a final do mandato da legislatura, 1.500 aproximadamente para o brando ano que ven, o 26? Sí, xa se está a cumprir. Creo que prácticamente 2-3 concellos de Galicia que aínda non teñen ningún plan sobre a mesa sobre esa posta en marcha de vivenda pública, pero creo que se está a facer, que o obxectivo de duplicar ese parque público de vivenda vai ser real, e xa digo, dende os primeiros 100 días xa se está a facer. Creo que esas propostas que fixo a Xunta de Galicia, pois o Partido Popular son reais e se están a facer, e por suposto co traballo da conselleira de María Martínez, que está a facer un moi bo traballo pois nese ámbito. Isto dice a Xunta e a conselleira que lóxicamente vai a incidir na baixada de precios, porque vai a poñer máis vivendas no mercado, e que vai lóxicamente mellorar a accesibilidade a vivenda principalmente para os mozos. Que incidencia ten a ocupación con K para que o propietario dunha segunda vivenda ou dunha terceira vivenda non a poña no mercado por medo a... A ver, ao final, os que son propietarios dunha vivenda o que teñen é que estar protexidos de cara a que non se den estas circunstancias. Ao final, pois, se ti tes, como dis, unha segunda vivenda que moitas veces é esa fonte de ingreso que tes mensual para facer fronte aos teus gastos... Como complemento. Claro, e de repente ves que ocupan a túa vivenda e atopaste indefenso, non tes quen che pague o alquiler, que non podes votalos porque a lei os ampara. Entón, dende o Partido Popular o que pedimos é que haxa moita máis axuda ao que ten esa vivenda que ao quen a ocupa. É certo que hai moitos casos de que son familias pois en risco e que non teñen medios, pero que ten que facer o Estado, o Goberno e as administracións é pois buscar unha alternativa para esa xente, pero non perxudicando o propietario, porque ao final sí que é certo que o que consegues pois é que ter vivenda baleira, que preferir non ter a nadie aí a que poida pasar isto e verte indefenso ante a lei, por suposto. E daí pois esas medidas que nos dende que, bueno, que eu non dou crédito pois o que está a pasar estas semanas co Goberno do Estado con esa lei
ese paquete de medidas que din que o Partido Popular, e que ademais atrevan a decir que o Partido Popular non quere subir as pensións, que o Partido Popular non quere os bonos gratuitos de tren. Non, o que o Partido Popular non quere é que nun paquete de 85 medidas metan o que lles dé a gana, os chantaxes que lle fan outros. Nós o que pedimos é, nós estamos de acordo con estas medidas, igual que cando a Xunta de Galicia, o Partido Popular leva ao Parlamento os presupostos e hai moitísimas medidas e o BNG, o Partido Socialista, votan en contra, eu creo que non están en contra da educación gratuita, que non están en contra dun centro de saúde en Vilagarcía, que non están en contra dun novo hospital, senón que están en contra pois de parte desas medidas, e por eso votan en contra, igual que o Partido Popular a nivel nacional, vota en contra dun paquete de 80 e pico medidas que, como vemos, podía baixalas a 30 e pico, e bueno, aí se ve que o Partido Popular vai votar que sí, porque a prioridade do Partido Popular, claro que é os pensionistas, claro que é o transporte, pero como se ve, pois non está a favor deses chantaxes por parte do Goberno do Estado. A Xunta meterá desde xaneiro a venta de vivenda protexida no mercado libre para evitar a especulación e pasará de 30 anos, que está agora, a 50 anos. Eso pode ser un bo, digamos que, unha boa lei, unha boa norma, non? Claro, todo o que sexa, pois, promocionar esa vivenda, promocionar, pois, todo o que sexa... E asegurar a evitar a picardía, non? Claro, todo o que sexa, pois, controlar e solucionar estes problemas, pois vai vir moito mellor, claro que sí. E que habrá a lei que permita transformar os baixos comerciais ou os baixos de vivenda que estaban a outros usos en vivendas, este é unha boa... Claro, por suposto. Unha boa lei e principalmente para moitas, incluso para moitos povos pequenos ou centros urbanos pequenos, porque non hai nada peor que ver un local cerrado, non? Claro, E abandonado. E ademais, agora que pois, as tecnoloxías, o comercio, pois, a través das redes, fai que moitos comercios teñan que pechar as portas, que nos centros pois, das cidades, ver baixos valeiros, baixos que ademais tiñan durante moitísimos anos actividade, pois, ver os valeiros, ademais de que perde valor os propios establecementos pechados e que devalúan, perden esas características, pois sempre que se lle poida dar un novo uso e aún por encima colaborar con esa demanda de vivenda que hai hoxe en día, pois claro que é unha solución moi importante e que o que pedimos tamén é que concellos non limiten esa posibilidade porque creo que a xente así o pide tamén, que permitir esa vivenda nos baixos e nós pois estamos completamente de acordo. Bueno, un minutiño para Villagarcía, política municipal ou a política da Xunta, os investimentos da Xunta en Vilagarcía, o hospital, agora o Mollo Ramal, o centro de peregrinación para navegantes. Por suposto, eu creo que dende sempre a aposta pola Xunta de Galicia por Vilagarcía é notoria. Este ano pois vai ter lugar, xa empezarán as obras tamén do centro de saúde, máis de 10 millóns de euros para ese centro de saúde que a Xunta de Galicia consideraba que necesitaba Vilagarcía, melloras tamén nas instalacións do Hospital do Salnés, a nova estación para peregrinos no Muelle do Ramal, o saneamento, que é competencia municipal, pero a Xunta de Galicia 30 millóns de euros nese saneamento e neses tanques de tormenta, incluir o novo albergue tamén na rede de albergues da comunidade autónoma, é dicir, que son moitísimas. Bueno, se va a estudar agora co Concello tamén, vimos de aprobar nun pleno esa estación intermodal entre a estación de autobús e tren, a aposta, como digo, por Vilagarcía dende a Xunta de Galicia, pois é moi importante, aínda que haxa o alcalde que diga que non é así, pero os datos están aí, as propostas e as iniciativas que leva a Xunta de Galicia por Vilagarcía, pois están aí. Señor Santamaría, con que lle gustaría rematar este análisis hoxe? Con algo do que dixo, con algo que non lle preguntín, remarcar algo? Non, eu simplemente dicir que a oposición, eu creo, quizás son novo en política, ou levo na política autonómica menos tempo, pero dicir á oposición que realmente fagan unha oposición
proactiva, que traballen realmente polos galegos e galegas, que deixen de manipular, que deixen de mentir, e que realmente, si din que traballan tanto polo sector, pois que así o fagan, que deixen traballar a quen ten que traballar para leválas a cabo, e que, bueno, que fagan caso un pouco aos resultados das eleccións, que foi que deron o apoio, esa maioría absoluta do Partido Popular para que goberne, e a eles pois deronlle a oposición, e que fagan esa oposición constructiva que permita pois seguir mellorando, porque hai moitas propostas da oposición que seguramente se poidan escoitar, que se poidan levar a cabo, pero se fan esa labor. Se fan a contraria, pois o que fan é perxudicar os sectores, e nós, pois o que decimos é que nos deixen traballar, que eu creo que Galicia vai moi ben, que estamos pois nos postos altos en moitísimos ámbitos a nivel nacional, e que así continuaremos, e que só levamos un ano de legislatura, e veñen 3 anos pois moi bons de xestión, de traballo e de moitas medidas que se van levar a cabo para a mocidade e para todo o mundo. Pois lle agradecemos moito que se haya acercado xe hasta aquí, e que, bueno, pois incluso superou as expectativas do señor Rodríguez. E un saludo para o señor Rodríguez. Hasta unha vindeira ocasión, señor Santamaría, moitísimas gracias e moi boa noite. Moitísimas grazas por convidarme. Nos vamos a publicidade e na man dos copatrocinadores volvemos e recibimos a Francisco Suárez Puerta, portavoz do Partido Socialista no Concello de Ribeira e segundo teniente alcalde neste Concello, para analizar a política, a actualidade da política, pero tamén a política municipal neste Concello, así que non o perdan. Hasta dentro de un instantiño. Programa ofrecido por Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Precisas enviar ou recibir mercadorías de xeito rápido, seguro e económico? Confía nunha empresa galega con anos de experiencia demostrada, con frota de vehículos adaptados ás túas necesidades e con equipo de profesionais cualificados e experimentados. O teu mellor aliado, Transportes Galiport. Temos paixón polos nosos clientes. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Pois de novo estamos con todos vostedes, lle damos a boa noite e a benvida a Francisco Suárez Puerta, segundo teniente alcalde do Concello de Ribeira e portavoz do Partido Socialista. Benvido, como estamos? Boa noite. Ben encantado de estar aquí, agradecerlle a invitación e, bueno, disposto para o que fa falta. Pues, así da gusto, así da gusto. Entramos en Ribeira, pero antes me gustaría, bueno, facer un pouquiño de repaso. Lle preguntaba ao diputado do Partido Popular como valora a situación que de casos de fora porque vostede é profesional do dereito, pero fora das repercusións do dereito, como está
vivindo ou como vive e como lle afecta a situación de presunta corrupción en Madrid. Bueno, a ver, eu penso que hai dúas cousas que hai que diferenciar ben clara. Por un lado se está vendo a humanización por parte dos xuíces, que parecían antes que eran seres superiores, e ahora mesmo se está dando conta a sociedade que son xente humana, que pensan e que teñen unha posición e unha ideoloxía nalgúns casos moi clara. Sin entrar moito no aspecto xurídico, ten un pouco de coñecemento de como se están levando a cabo certas instruccións, sorprende determinadas decisións e incluso, vou deixalo aí o calificativo porque, creo que algúns aspectos que se están levando teñen máis un obxectivo mediático e de buscar sacar un titular e de facer unha torsión da realidade de cara á sociedade, e que a xente teña esa idea de que, todos os políticos son, ao fin e ao cabo, unha banda de ladróns, tanto da igual a ideoloxía que sean. Eu négome, pareceme incrible unha sociedade que acepta que o máis importante de todos os políticos e o presidente do goberno sea capaz de organizar unha trama do nivel e da forma tan burda, ademais, por decirlo de alguma maneira, como que se está intentando desdibuixar, metendo a familiares de todo tipo, irmáns, muller, non sei. Pareceme increíble, realmente non podo chegar nin a creer nin a aceptar nunha sociedade democrática seria que chega a esos extremos. Xa non é só un xuez, pero xa non é só un xuez, pero son varios, xa está o Supremo, xa está por aí, pero non é o día de hoxe, Comisión de Investigación Álvaro Conqueiro, como valora o resultado? É verdad que non teño unha opinión formada acerca dela. Altri, Mina de Touro, pois xa a Xunta conta con 24 informes xa, digamos que remataos. Hai outros 9 que faltan que non dependen do organismo autónomo. Se filtraba fai poucos días o informe de Augas de Galicia, e a semana que ven o presidente da Xunta dará explicacións no Parlamento, pero está ao fondo da ría Ribeira, pero lle preocupa, non lle preocupa? Sí, preocupanos moitísimo. Ribeira está ao fondo da ría, pero Ribeira ten captacións do río Aulla directamente para o que é o suministro de auga, e entonces calqueira vertido que haia nesa fábrica, por moi ben e moi segura que sea, sempre pode haber un error, tanto na fábrica como na mina, que o que vai a producir é unha contaminación dentro do río, dentro da captación, o cal nos preocupa moito. Baixar a cantidade de auga que se poda captar dende Ribeira pode chegar incluso en algún punto, se o dixemos, a provocar cortes de suministro, o cal tamén nos preocupa moitísimo. Pola outra banda está a parte medioambiental, é dicir, Ribeira, o sector do mar e o sector do marisqueo se van a ver afectados indudablemente por estas industrias, que son industrias que non teñen nada bo para nós, porque non nos tocan nin de cerca, nin van a aportar nada a Ribeira, e, sin embargo, si nos poden traer todo o malo. Por lo tanto, a nosa postura é moi clara, non estamos nada de acordo con estes proxectos e esperamos que non sigan adiante, que non salgan adiante. Refrescámoslle, imos a Ribeira xa, xa máis de cheo. Refrescámoslle os datos para a audiencia. Ribeira, cerca de os 27.000 habitantes, 26.900, Partido Popular 10 concelleiros, Bloque Nacionalista 5, Partido Barbanza Independiente 5, Partido Socialista 1. Vostede era a primeira vez que se presentaba como candidato. Fágame unha pequenilla semblanza e valoración e experiencia desde fai un ano e medio. Sí, a ver, nos viñamos de un partido que pactou determinadas cousas co Partido Popular no seu momento que non foron entendidas por parte dos veciños de Ribeira, que non superon ou non fomos capaces de explicar como partido as virtudes deste tipo de acordos que agora se están manifestando en obras que se están facendo. O sea, nos pactamos no anterior e ahora mesmo estamos terminando de
de facer as cousas que se pactaron nese momento, estamos inaugurando, por decirlo de alguna maneira, todo aquilo que se pactou, tuvo unha consecuencia que foi a baixada, mas eu, bueno, foi a primeira vez que me presentaba, certamente desconocido entre algúns dos meus veciños, entonces, bueno, tuvo a repercusión no voto. A súa vez, bueno, sorprende, como decía, que este tipo de acordos os que se chegaron por parte de quen a mí me predeceu tuveron como consecuencia que fíxese que cando había que escoller o alcalde, que eran 10 e 1, que sorprendía, había quen decía que, bueno, que o PSOE iba a dar unha alcaldía ao Partido Popular de forma rotunda, sin calquera que a día de hoxe me conexe a min, non dudaría de que pudera dar unha alcaldía ao Partido Popular. Igual un apoio puntual podería ser, pero unha alcaldía desde logo non. Entonces ese punto de vista entendo que cambiou e que conseguimos eso, pola parte de que o Partido Socialista é un partido posicionado, un partido de esquerdas e que ninguén duda de que somos un partido totalmente independiente. Pero no tripartito vostede é chave. Sí. Vostede decide. E no tripartito hai un partido que é máis de dereitas que de esquerdas ou representantes máis de dereitas que de esquerdas, bueno, ainda que sea independiente, pero que estuvo incluso e que formou parte de... A min o que me gusta é chamar o goberno de Ribeira, o tripartito é un calificativo que está moi ben, é fácil tres partidos de entendelo por eso mismo, pero realmente o que somos é o goberno de Ribeira, somos 11 veciños que representamos... Por favor. Sí, pero representamos a población de Ribeira, hai distintas ideoloxías, igual que hai distintas personalidades, incluso dentro dunha mesma ideoloxía, polo tanto, pola miña parte, personalmente, enténdome moi ben con todos eles, cos 10 compañeiros que teño. Creo que estamos funcionando bastante ben, deixando moitas veces as ideoloxías e as diferencias nun lado e pensando exclusivamente nos veciños de Ribeira. A día de hoxe están perfectos, sí. Digamos, o entendemento, sí. Diferencias, pero entendemento. Claro, que iso que debería ser a política día a día en todos os aspectos, en todos os estratos, é dicir, eu podo ter unha ideoloxía totalmente oposta a calqueira outro representante, pero sentándonos nunha mesa falando, decidindo que é o mellor para os veciños, chegamos a acordos e entendementos que é como se deben facer as cousas. Tuvo efectos, funcionou aquel comunicado que sacou vostede en setembro, donde acusaba ou manifestaba que había freno do goberno na variante e no novo polígono? Sí, o Partido Popular meteu nos presupostos da Xunta e entonces decidiron asumir as súas competencias e sacaron adiante unha obra que estaban frenando porque dicían que o goberno municipal non quería que se fixese adiante, cando a competencia deles, se eles queren facer unha obra, sacaron adiante, que a lei de carreteras na man, que a lei de estradas poden facelo, fixérono, entón sí, tuvo efecto precisamente o que se buscaba, que a Xunta desbloqueou esa obra. Bueno, como están esas, tanto a variante como o novo polígono, ou vai ser ampliación, vai ser novo? Non, un novo polígono. O proxecto é, bueno, en continuación dun proxecto que se fixo en orixen pola corporación anterior, pola unanimidade de todos os partidos, ten determinados defectos que nos están frenando, é un polígono que, bueno, ten un defecto xa na forma na que se fixo, porque, bueno, ten un par de fincas que están afectadas que son do Concello do Lado, sona un pouco marciano, pero é que meter un par de fincas da Pobra o cal non se está frenando, porque claro, non podemos expropiar fincas fora do noso municipio, polo tanto temos que chegar a un acordo para adquirilas ou ten que expropialas a Diputación. Eso é un dos principales frenos que temos a hora de seguir adiante con este proxecto. Despois ten o freno principal, que é o que vamos a chegar, porque se pode avanzar, sempre o dixo que neste proxecto se pode avanzar todo o que se queira hasta o punto no que hai que pagar, que é como a todo nesta vida, todos podemos tirar para diante ter ideas hasta que hai que poñer realmente as cantidades económicas en riba da mesa. Este é un proxecto que vale en números, tendo en conta diferentes oscilacións que pode haber, cerca de 18 millóns de euros. Iso para un concello como a Ribeira é unha cantidade moi elevada, son 13 millóns xa simplemente facer o que é a urbanización e demais, despois hai que dotalo, hai que facer un gasoducto, hai que facer moitas cousas para que ese proxecto sala adiante. Entonces, quen ten que facer? A que ten as competencias. A Xunta ten que vir desde a súa competencia e poñerse da man do Concello ou asumila directamente e facer, porque o proxecto xa o ten todo. Se realmente entraran, puxeran os cartos cousa que eles, si non se supoñería ningunha diferencia, farían realmente a diferencia para Ribeira, porque necesitamos
podemos ter eses metros de chan industrial porque as empresas marchan, os traballadores marchan, é un éxodo constante, máis de 30 anos a administración autonómica non fixo nada por ese aspecto dentro do noso Concello. Entendemos que se eles non o fixeron, bueno, incluso o goberno anterior, que era do seu propio signo, entendeu que se eles non o facían, tiña que chegar o goberno local a facelo. Por lo tanto, esperamos seguir adiante, esperamos conseguir a financiación nese aspecto. Como están os orzamentos deste ano? Ben, nos orzamentos temos a situación que xa vimos lastrando de anos anteriores é que hai unha serie de inversións que xa están, por decirlo paquemente, nos veciños apalabradas, xa están aí metidas, entonces temos que ir facendo encaxeolillos para poder sacar adiante estas contas. O ano pasado se retrasou porque, bueno, o que son os ingresos do Estado tardaron tamén en chegar porque non se aprobaron os presupuestos, o cual afecta directamente aos concellos, entonces como esta parte a nós non nos chegou en tempo, sino que tuvemos que esperar a un ingreso excepcional que hubo para poder cuadrar realmente ben as contas e poder sacarlas adiante, porque senón a intervención non o permite. Este ano estamos máis ou menos a expectativa tamén de, bueno, se se aproban os presupuestos, seguramente Ribeira contará con os orzamentos maiores, máis rápido e mellor. O ano pasado estaban sobre 36 millóns? No, eran menos, se non recordo mal, sí. Bueno. Ribeira tiña 32, creo que estábamos nos 30 millóns máis ou menos. Bueno. Falo de memoria, non recordo exactamente o dato. Bueno, que necesita Ribeira dende o punto de vista do Partido Socialista, señor Suárez Puerta? Ribeira necesita dinamizarse, o sea, ter unha cidade que teña vida, unha cidade que invirta tanto na cultura, que invita no deporte, que invita nos cidadáns e que faga que sea atractiva para que veñan os turistas, que todo o que ven sendo a inversión se poda palpar por parte dos veciños. Ter unha cantidade de edificios magníficos un detrás de outro non vai a facer que a población xere un flujo económico. Sin embargo, se conseguimos que os veciños salan á rúa, que gasten, que os turistas queran vir a coñecer Ribeira, eso que vai a facer que Ribeira pouco a pouco prospere. Ter unha cidade que únicamente ten como obxectivo o ladrillo e que o obxectivo é inaugurar e crecer non nos vai valer de nada. A nosa idea como Partido Socialista é traballar para, por un lado, o principal e o que máis necesita, desde logo, o chan industrial, porque senón sin eso nos vamos a encontrar acorralados, pero unha vez teñamos eso, que hai que facer é dinamizar Ribeira, hai que apostar pola cultura, que sorprende cando se inaugurou o auditorio que hubo xente que quedou fora para escoitar a orquesta de cámara, pois non debería sorprender. A xente de Ribeira ten dereito a poder escoitar este tipo de actuacións e que sea unha cousa habitual. Esas son o tipo de actuacións que debemos buscar, porque como se ve, se enche, a xente cando baixa gasta, ese comercio que xeran é bo para a cidade, eso que vai a facer que Ribeira prospere. Como está a patronal, os comercios, aparcamento, plazas de parking, porque incluso creo que a patronal pide un terceiro parking, que hai algún que ten problemas ou queixas, polo menos, de algúns usuarios ou así. Póñanos o día. No, a ver, temos o parking do Centenario, que acabamos de recuperalo, é un parking xa de titularidade municipal, vai a ter, bueno, ten xa, de feito, os precios da nosa contorna máis baixos, que é algo que os veciños teñen que empezar a coñecer, porque teñen a idea anterior dos precios que había anteriormente, por ese escapan de aparcar nel, actualmente é un parking accesible para todo o mundo, que che deixa no centro e que vai facer o seu uso. Pola súa parte, tamén temos os disuasorios, que hai un par deles que xa había, tuvemos que cambiar de zona 1 porque por un problema cun arrendamento que había nun que se deu de baixa por parte do titular e tuvemos que facer outro, que é máis grande, está un pouco máis alonxado, pero sí, Ribeira ten un problema de aparcamento que ven por un desarrollo do que ven sendo o trazado urbano de Ribeira, que impide en moitos casos o aparcamento. Sí, probablemente fai falta facer un terceiro parking e haberá que estudialo, porque non sería unha mala idea, un terceiro ou un cuarto, porque eso dirá que hai dinamismo dentro da nosa cidade. Antes de seguir avanzando, creo que foi o luns, o Partido Popular de Ribeira denunciaba a falta de transparencia do goberno
para dificultar a labor da oposición, a portavoz María San Pedro. Que pode decir vostede? Eso é unha absoluta mentira, e quen teña un pouco de coñecemento de como funciona unha administración pública cae de caixón, é dicir, vamos a ver, o alcalde firma un decreto para que se convoquen as comisións, que se fai o día 30 do mes pasado, xoves. Nese momento, unha vez ela asina o secretario, que é a figura en dereito superior de toda a administración. É el quen fai a chamada, é el quen é o encargado de un funcionario estatal que nada ten que ver ca política, é dicir, nós non lle podemos dicir o que ten ou que non ten que facer, sin embargo, ela o que está dicindo é que non se sabe moi ben por qué o funcionariado do Concello de Ribeira, ahora que non está o Partido Popular, deixa de ser efectivo ou traballa en contra do Partido Popular, para que non entendo moi ben por qué non veñan a unha comisión de goberno de un pleno que vai ter lugar o xoves e que sabe perfectamente que vai ter lugar o xoves. De todas formas, sorprende que o luns ás 10 da mañán ela teña convocado aos medios de prensa para decir que lle sorprende que ás 8 da tarde hai unha comisión. Bueno, si sabía que había unha comisión, antes tuvo que chamar aos medios de comunicación para que estuveran ali ás 10 da mañán. Por lo tanto, o que está mentindo directamente, está creando unha suerte de ficción. O que me dá pena é que un partido que estuvo tantos anos no goberno non teña nin capacidade para facer oposición, e que realmente a súa única baza sea mentir, enganar aos cidadáns. E penso que incluso xente que estaba con eles ahora mismo lle está dando a espalda, porque non se pode tolerar xa non só a mentira como arma política, sino incluso eso, traballar e insultar aos propios traballadores do Concello de Ribeira, porque estemos nós ou estén outros, eles van a seguir estando, son funcionarios, están habilitados, e hai que tereis un respeto. Facemos un repaso polas parroquias? Sí, de acordo. Pois adiante, mantemento, edificios, instalacións, saneamento. Vamos ahora mismo a sacar, como decía, este xoves o pós. Estamos traballando, vou intentar relatar de memoria porque se levan varias obras. Veñen para Sí, Eliño... non tanto relación, porque, vamos, non se trata de ter un... Sí, pero bueno, tamén para que os veciños teñan un pouco de coñecemento tamén do que se vai a propoñer, porque algún me preguntou como era... Entonces, bueno, eso interesa, claro. Claro, cada un quere saber o que se vai facer na súa parroquia, precisamente. Entonces, bueno, en Aguiño se vai a mellorar o parque infantil, que nos parece que os nenos de Aguiño teñen que ter esa posibilidade de salir e xogar nun parque acondicionado perfectamente para eles. Entendemos despois se vai a seguir en Artes, en Oleiros, en Palmeira, aumentando suministros pluviais, se van a mellorar o saneamento, se non recordo mal se van a asfaltar distintas estradas, vai se cambiar en Carreira unha grada do campo de fútbol, que foi unha petición porque fixemos unha consulta entre os veciños previa a sacar adiante a proposta do POS. Unha das, por non decir a máis demandada entre todos os veciños de Carreira, era a mellora e sustitución desta grada dentro do campo de fútbol de Carreira. Mais tamén a señora San Pedro, que se queixaba, era unha das que ela propoñía dentro de as 20 e tantas obras que nos fixo chegar. O Concello, a corporación en completo, entendemos que é unha obra que fai falta, entonces vaise levar a cabo esta obra dentro de Carreira. O que fai falta dentro das parroquias como a tal, o que fai falta é que todos os veciños teñen saneamento e suministro de agua potable. O sea, parece mentira que no ano 2025 este dicindo isto, pero sucede máis do que debería, entonces un dos obxectivos é chegar a ese punto. Política social? Ben, eu entendo que Ribeira temos unha sociedade na que a política social se está desenvolvendo correctamente, a xente está ben atendida, se hai algún problema en algún momento puntual que ven derivado, bueno, un problema, unha lacra que temos nesta zona, que se intenta pouco a pouco levar a menos, pero o Concello de Ribeira non é un sitio no que non se viva mal, sino que xusto o contrario, se vive moi ben en Ribeira.
Turismo, promoción, bueno, non só festas, sino, bueno, todo o que é a política turística. Sí, como concejal de turismo, que tamén son o encargado do ramo, estuvemos ahora mismo en Fitur poñendo en valor o noso concello, tanto de forma individual como da mancomunidade. Sabemos que Galicia ahora mismo é un destino que está de moda, especialmente as Rías Baixas, a xente está coñecendo a parte norte da Ría de Arousa, o cal é perfecto. Despois do Covid, parece que moita xente descubriu Galicia e di que lles gusta, non fai o calor que fai en outras zonas, somos boa xente, se come moi ben, temos boas festas, entonces están vindo, cada vez veñen máis, estamos de moda, entonces estamos promocionando, estamos intentando buscar un turismo que sea acorde ás expectativas de Ribeira. Non vale un turismo masificado, non queremos un turismo de xente que ven a gastar pouco, senón xusto o contrario, que ven a axudar a economía local, que ven a potenciar Ribeira e despois, cando volven, nos venden nos seus destinos de orixen dicindo que somos un sitio por coñecer. Esa é a idea. Mais tamén buscamos dentro do Departamento de Turismo que sean os propios veciños de Ribeira. Pois temos unha idea que as accións que se fan desde turismo tamén están enfocadas aos propios veciños de Ribeira, porque despois, cando veñen os turistas, amigos, familiares ou demais de fora, son os primeiros que poden vender Ribeira desa forma, é a mellor forma que temos, porque cando alguén te enseña a túa casa é como mellor a podes conocer. Diputación e Xunta, cales son os investimentos, os proxectos e a política de entendemento entre as diferentes administracións? A Xunta parece que é unha cuestión de signo político, como non están eles directamente dan a espalda a cidadanía de Ribeira, non lles importa xa a Ribeira, antes era un desembarco constante, porque, bueno, había que reforzar a cidade dentro da provincia da Coruña que tiñan con máis potencia e máis histórica, por dicirlo de alguma maneira. Ahora que a perderon, a política é xusta contraria, darlle a espalda e non teñen ningún interés. A Diputación é un ente que está optando por algo máis equitativo, está tratando Ribeira como o resto dos municipios da provincia, estamos recibindo por parte do POS unha serie de cantidades que nos permiten respirar, nos permiten facer as cousas, porque se dependéramos realmente da Xunta de Galicia non poderíamos traballar. Os veciños de Ribeira serían os que pagarían as consecuencias, evidentemente. Bueno, señor Suárez Puerta, foise o noso tempo, pero ten a última intervención para dicir o que vostede queira, remarcar algo do que dixo ou de algo que non lle preguntín. Non, simplemente eso, espero que tanto a Xunta de Galicia como o Partido Popular, que son ahora mismo oposición en Ribeira, dende a Xunta, como incluso dende o Estado, que deixen de lado esa forma de facer política que están levando a cabo, que empecen a ser un pouco máis dialogantes e máis democráticos e permitan que todos os veciños tanto de Ribeira como do resto da nosa contorna podan vivir adecuadamente e que se les permita e se fagan os investimentos necesarios, que se invista, que realmente a petición máxima que vamos a facer é que se invirta nese polígono dentro de Ribeira. Señor Suárez Puerta, un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Hasta unha próxima ocasión, moitísimas gracias e moi boa noite. Moitas gracias, as veces que fan falta. Nos vamos, isto foi todo o que nos deu de sí, co portavoz do Partido Socialista no Concello de Ribeira, co diputado no Parlamento de Galicia, con Raúl Santamaría, e co presidente da Ruta dos Viños Rías Baixas, Pepe Simón. A semana que ven, máis e millón se é posible. Moitísimas gracias por estar aí, moi boa noite, saúdos. Programa ofrecido por Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato, albariño criomacerado 100% de Viña Almirante.
sei que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo para envío de paquetería, paletería, largos, crupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es.